Tiñamos moitísimas ganas de aparecer de novo nas vosas pantallas. Estivemos enfermísimas. Non é verdade, estivemos traballando moito, levantando o país, recitando, facendo teatro, entonces non nos daba tempo para xuntar aquí a consultar. Gosol e a Caloriña chegou ao consultorio 20. Cando imos polo estranxeiro, levamos un espectáculo que se chama Vinisteis las gallegas e trajisteis la lluvia. Pois en 20 traemos o sol. Pero tranquilos, que mañan ven a chuvia outra vez. Escríbenos EUE65. Que cualidades debemos valorar máis nun ou nunha amante dunha soa noite? Que non volva, Que non cheire. que non cheire. Que te sano ou sana. Si, unha persoa, pois si, un pouco discreta. O nome é secundario. A nome non é tribu importante. urbana que pertenza tamén é secundario. Razas, A nacionalidades... música que escoite non lle preguntes ata 5 minutos antes de pirarse de casa. Si, entornar moitos ollos. E listo, pa'lante. Eu desto non opino porque desto non sei. Mira, poñía aquí, sodes as miñas ídolas desde que era novo. Vico X. Encántame ser Debe ídola. Prefiro ser icona. Ídola. Pero podemos facer unha Facemos petición, tres- podemos. Amantes dunha soa noite de calquera das tres. Pero non Petición. teño moita xente onde está cosa. Escribide, Sí. o mellor non nos escribades. No, non nos escribades, pero... Sí, por favor. Acordadevos de nós, pero non nos escribades. E se poñemos cara de non lembrarnos, Marchad. marchade. Temos unha pregunta que manda a que cheira papá e di: boas, consultorio 20. Gusta vos a comida picante? E a literatura? Hai erotismo abondo nas nosas letras? Algúnha recomendación? Eu son unha fanática do picante. Distingo un mogollón de chiles, teño un máster en De picante. chirris, que dixes? De chirris. Literatura picante. A ver, Literatura de padrón. desde ese capítulo de Galván en Saor, fíxose algo máis de literatura picante en Galicia. Hostia, borrar a... Queres pronunciar ben? A ver, bueno, eu recomendo, sen ninguna dúbida, o libro Amantes de María Lado. Pois eu recomendo o libro de claro. Lucía Aldao. Pero a min encanto sae mal empregados termos como esperma ou cousas así. Entendo que che moleste esperma e crica e pirola, pero cando salen mal empregados? De repente non me parece erótico, nin sensual, nin nada, pareceme así como moi vulgar e moi e que non me excita nada a imaginación. Mira, eu quería recomendar dous libros que me acordo. Diáspora de Amor Balea, non? De Andrea Con María Díaz. Rosendo e... De Verónica Martínez Delgado. Sí, que non me acordo como se Mira, chama. eu que Si, estaba... de Verónica está chulo tamén. Parece que estaba aí chocheando, pero estaba pensando unha cousa moi seria. Sí, o que sí que hai na literatura gallega bastantes libros de literatura erótica, sobre todo de poesía, de mulleres. Eso sí que mola. Ai, que aburrimento, parece un programa de libros xa. Perdón. No, pero é un libro, vou recomendar, hai un libro moi interesante que se chama Abadeso e Diser, un compendio de relatos de literatura erótica que os recomendo porque está en reintegrado, e nunca se fala de literatura en reintegrado, é casi máis ausente que a literatura picante. E tamén recomendo a Yolanda Zúñiga, joder. Os primeiros libros Moi de guai. Yolanda Castaño tamén, os maravillosos exemplos de poesía erótica da nosa poesía medieval. Caísica e Maravillosos. chicha e aí bacalao. Nunca Dona sale Lucía, esperma na literatura déxame medieval. foder. O hino galego é bastante erótico tamén. Que non pasa? Antrospinos. Luca, con K. Querida K. Ai, cada canto hai que cortar as uñas. Ai, encántame falar de uñas. Para que máis preguntas? Hai diferentes tempos para pes e maos, preciso información para proceder. Querido Luca con K, grazas por abrir este melón. As das mans, cada 9 ou 14 días. De onde salen esas cifras? De mi cuerpo. De mi corazón. De mi corazón. Ai, as unhas do meu corazón, que bonito. Poesía, para. A ver, e as dos pés, cada entre 15 e 20 e pico días. Pero agora descubrín nos últimos meses Estou flipando. que ca idade a uña medra máis. Isto é saber Isto parece soy chumari. Beber pis. Sempre. Non notades nos últimos anos ou meses que queres tedes dicir? que cortar máis as uñas dos pés e Eu das como as mans? mordo Eu non, sempre, claro, que manteño tamén. esa raya continuamente. Sí, acabo de enterarme agora mesmo que morder as uñas. Sí. Para todas e todos vos en directo, acaba de se enterar despois de 20 anos. Pero ti non te fijas cando vou conducindo, que sempre vou mordendo nunha uña. Ademais eu lavo as mans para morder as uñas, que é unha cousa así de persona moi esquizofrénica. Morderme as miñas, para que me queden así de A ver, guai. pero la mordes máis a min. Mordernos as Luca con K again. Como me integro na escura e disgustante sociedade polaca? Polacona. Polacona arriba, amigo. Vía vaginal entrase por moitos sitios. Mira, a sociedade polaca é maravillosa e hai
Bueno, hai xente maravillosa como... E estaba o Papa Wojtyla, non era polaco. Que Erasmus de mierda, Luca? Si vas con ese planteamiento, que a sociedade es cura e disgustante, pois é un pouco máis difícil integrarse. Lee poemas de Wisława Szymborska, ponte un bigote como Lech Walesa, non? Eso ten un pasado polaco na riba. Pero non estiven a Los, era o típico sitio onde non hai bares. Sí que hai bares. Bueno, Hai vai bares. haber bares en... Pois vai, timbra, así, random os pisos, e di oli, e vas subindo as casas. Atención! Esta pregunta a Anjo. Vendo a María Lado en Pan, un espectáculo de teatro bien bueno, vine así como 11 veces nun verán. Psicopatilla, Anjo, un punto de psicopatilla. Pois reparei que a súa personaxe Galicia Minelli daría tamén para un bo nome de drag galego. Como vos chamaríades se fosedes drags? Por si algún día hai que Lo zabo, poñerse. yo lo zabo. A ver, hai unha historia mítica para averiguar o teu nome de drag queen. Consiste en coller de primeiro nome o nome da primeira mascota que recordes e de apelido, ou segundo nome, ou como queiras chamarlle, o nome ou parte do nome da rúa na que vivían os teus pais nais cuidadores cando ti naceches. Eu nacín no materno infantil da Coruña, por exemplo, pero meus pais vivían en Doutor Fleming. E a primeira mascota que recordo era Daila, unha cadela da aldea do meu abuelo. Entón, o meu nome de drag queen é Daila Fleming. Claro, vos como sodes. O meu nome de drag queen é Penalty Brens. ¡Qué bonito! Penalty Brens. Penalty É Brens. bastante guai. Fellini Ribeiriño. Hola, benvidas ao consultorio 20. Eu son Daila Fleming. Eu son Penalty Brens. E eu son Fellini Ribeiriño. Preguntado que queira. Non estamos forradas polos nosos nomes. Daila Penalty vamos ser a partir de agora. Daila Penalty, somos ti máis eu. E que nos presente Fellini Ribeiriño. Confesión da directora do consultorio de 20 en directo. A nosa directora drag queen. Por favor. Por favor. ¡Qué drag queen de mierda! Sacó de circunvalación. Que xudeu, limonero hermano Sarro. E ti quen es? Thor Alonso. Thor Alonso é maravilla, Pero moi porno, é un actor porno. O sea, Thor Alonso 28 centímetros, sabes? Por favor. A ver, hai mandanga aquí. Por Instagram é posible que nos cheguen cousas, porque hai alguén aquí que está preguntando unha movida. Perdón o atrevemento. Que estás atendendo o teu Instagram? Ai, sí, perdón. Sí, era un atrevemento. Era un amante dunha noite. No, no. No, que este non saiu. Ah, O directo. Frank, acabado en K tamén, Barcia. Bos días. Meu irmán acaba de sacar o permiso de conducir e meus pais querenlle mercar un Seat Arosa. El non o quere porque o topónimo non é correcto. E eu entendo e comparto a súa reivindicación. Sí. Por outro lado, están meus pais que me insisten para que o convenza. Vos que faríades un Picasso? dille a teus pais que lle compren un Panda, que ven sendo máis ou menos o mesmo coche, pero con un nombre que vale pa o gallego, pa o castelán e pa todo. Si que saco carne e me regala unha rosa, non o quero. Pai, e a min hoxe caducou o meu carné de conducir. Querida Guardia Civil. No, pero tamén, bueno, a xente o que fai tamén é tunear as marcas dos coches. É verdad. Un amigo meu tiña unha Mercedes Vito, el chamábase Víctor e puxolle unha R. Claro, Mercedes entón podes poñerlle aí Arousa, guai, non? O ponlle Xinzo, cámbialle o nome, non? Claro. Claro. Reivindicar Ourense. Ai, que guai. Seat Xinzo. Sí, home, arragalle as letras todas e pos ou ordenalas de outra maneira. Sí. Seat Sarao. Seat Sarao, Seat tampouco Sarao. moi gallego que digamos, pero... Xa é super de fora. Sí, xa, exótico. Si eu prefiro ter un Seat Sarao que non un Seat Arosa. Miguel López Barros. Fostes ver Anatomía dunha serea? Iria non foi a vela. No, Iria non de foi Chimbela. vela. Nin vai ir nunca. Creo Sí. que está en Zamora este fin de semana. Pois a min encantoume. E sabes o que destacaría? Unha movida que xa comentamos máis veces. Que hai certas partes de Anatomía dunha serea, que é a obra de teatro que escribiu María Lado para Iria Piñeiro, Que é unha rapaza que está aquí detrás. Porque son Fellini Ribeiriño. hai certas partes da Anatomía dunha serea, nas que só se rin os tipos. Pois eses jajás que se escoitan, casualmente, queridas e queridos de 20, son todo de pirolas. Antes de que empece a obra, cando se ve a escenografía e se ve a silla, que é unha silla típica silla de xinecólogo ou de xinecóloga,
Moitos homes quedan impresionados ca silla. Nós dámoslo por feito, pois estamos afeitas a ir e sentamos ali cas patas para arriba e tal, pero os tíos realmente quedan moi impresionados, causalles así sensación. Digamos que tes dous hostiazos de realidade cando saes de ver a obra, un que cho dá a obra e outro que cho dá ao público, as reaccións do público, é moi interesante, sí. Sí, Eu estou alucinada, nunca me pasara. Eu, se queredes, vos falo de Los cazafantasmas, Dirty Dancing, o Pretty Woman e o Gris, que son as que vi. Este momento de emplazamiento publicitario. Fago de serea, mira. Pero de disfrutar de tal, de cando hai ese momento con todo instrumental obstétrico, da teletenda, sí. que eu me vengo arriba, paso genial, pero a xente conxélase así de... Claro. A mí gustame toda a obra, que vos vou dicir. Está moi guai. Claro, e de habela e saca das vosas propias conclusións. Ai, engordiño. Engordiño. Engordiño, que bonito. Ola, dúas de vos asinades un manifesto a prol do Bloque para as eleccións xerais. Por que o Bloque continúa facendo a mesma campaña desde hai 30 anos se non lle funciona? Grazas. Asinámoslo manifesto, pero non mandamos no bloque. Aínda. Aínda Bueno, que... asinaron elas dúas. Claro, eu son a dobra oficial de Ana Pontón. É o meu traballo. Pois non sabemos contestarche esta Que non pregunta, sabemos de verdade? política. Solo ponémolo o noso corpo ali no bloque. Poñémonos máis en bloque, así. Porque non las tres vivimos aquí nesta casa. Sí, neste sofá, aquí todo o día. E cheganos cartas, E pois... roubamos, la España que viene ya está aquí. É unha amenaza. É unha amenaza. Oh, cerra a porta. Bueno, pois non sabemos o do bloque, non sabemos dar resposta. Mira, así facía Nakiro. Pero eu asino moitos manifestos, tamén hai que decirlo. Eu podo estar en 4 ou 5 manifestos a la vez. Eu non... Incluso contradictorios entre eles. Eu debo ter unha xornada de reflexión que dura meses. Hola, Xo Mario! Hola, consultorio 20. Outro día, un neno no cole foi un pouco pasivo-agresivo comigo porque non lle contesto os direct de Instagram. Como podo dicirlle máis claramente que non me interesa a súa vida nin nada do que fai, malditos psicopatillas? Esta é unha boa maneira de dicirlle. Plantexar a pregunta ao consultorio 20. Mira, pasa del, non lle interesas. Se non che quere contestar, non insistas. Se Xon Mario, que é unha persona cabal, non che contesta, por algo será. Xente ofendida, porque non lle diches un like. Joi, non me contestaste. Que? Ti hai 3 anos que non me das un like. Ojo, pois para que entro neste teléfono e vou No, dar. Se é importante, chamade por teléfono, por Aí favor. está. Dedos como vermes pregunta. Dedos como vermes. Dedos como vermes. Hola. Levo semanas a pensar unha pregunta rompedora e orixinal para vos facer e non me sae nada. Teño o mesmo problema que a literatura gallega? Toda a literatura galega ten unha pregunta rompedora original que facernos. Cancelo o consultorio 20, por favor, que manden. Ninguén te obliga a ler literatura gallega. Hai moitas literaturas no mundo para ler, algunhas incluso en linguas orixinais. Non tes nin que pasar pola mierda das traducións, que son unha ofensa seguramente ás inteligencias privilegiadas, pero parece que non se esquece que a literatura gallega está ocorrendo e non ven como outras literaturas que nos chegan pineiradas Claro. pola traducción, porque Claro. só se traduce o máis guai. Claro. Entonces parece que non se esquece que aquí temos que pineirarnos. Hai que ler moito para ás veces encontrar poucas cousas que molen. É o que ninguén che dá estar nun masticao. sitio na vida, Claro, que ocorre de todo, É que- o bo e o claro. malo. Eu digo che máis, isto parece unha cea de noite boa e sacáchelo o tema. E xa cabreaches, e xa tuvo que ir todo el evento al carallo. Puto autoodio. Desde o cariño e o respeto. Sí, desde o todo cariño e o isto. respeto, sempre. Cariño e Ortigueira, anda que... Ei, mira, pero esta é colega. Tes. Celia Parra. Ai, Celia Parra, conocemos Ai, a Celia Celia. Parra. Hola, Celia. Hola, Celia. Atrévome a mandar unha consulta ao consultorio 20. Aquí vai. Soñei que María Lado e Lucía Aldao nos facían un exame de poesía a un grupiño de xente. Había probas como pintar un verso enteiro nunha améndoa. Que bonito. Que bonito. bonito. E facer un collage con fotos. Alguén cantaba, pero como empecé o exame indo de pinchos coas propias Aldao ao lado e outras colegas, pois non me deu tempo a rematar e suspendín, e foi un drama. E sigue Celia, pobre Celia. Sería un pesadelo ou unha metáfora? Debería poder convalidarse ir de pinchos? Debería preocuparme? Quedas Non pa te setembro, preocupes. Quedas está pa setembro, guai. quedamos pa setembro. Karma que nos está intentando mandar algunha mensaxe secreta. O Carmen está nos dicindo que quedas pa setembro, que en agosto hai que tomar uns pinchos. Tamén está a dicir que temos que presentarnos ás oposicións do ano que ven. Ti queres oposicións? Non, aínda que me arreglen a vida. No. É moi bonito dos versos en améndoas. Mira, un aplauso para Celia Parra. Un aplauso para Celia Parra.
Isto escribe Carmiña Burana. Carmiña Burana, ai Carmiña. Gran artista gallega. A pregunta é, como mulleres, Sí, xa me parece mal. Quen está dando por feito que somos mulleres? A ver. cal é o voso estado anímico cando menstruades? Justame a aclaración de como mulleres, por se acaso hai algún home que menstrua. Son a única que en lugar de agresiva se pon mimosa calosiño de peluche? Hai unha muller. Todas somos mamíferas con dor, pero a resposta á mesma ten que ser diversa, non? Erradiquemos o mito de que as mulleres coa regla estamos irascibles. Hainas que só queremos calor humano ou animal. Calor en xeral e cariños, non guerra. Facer o amor e non a guerra, de verdade. Ten que haber máis como a min. Claro que sí, hombre! Claro Claro que sí, ¡Bravo, amor propio! Unámonos, osiñas menstruantes, que imagen! Estás coa regla. Pero mira, sinto non poder unirme ás osiñas menstruantes, Sí, porque ti porque- ten unha mala hostia, unha mala baba. Penso que a peña que me quere matar, sabes, directamente, e teño que andar defendéndome todo o día. Pero en plan iso é de, verdade. Mal, me quieres joder. Eu propoño Enerxía de romper cariño. todos os mitos, así. Sí, a claro. E as mulleres cando están de regla, bueno, as mulleres cando estamos de regla, ás veces estamos igual que cando non estamos. E Pues, cando pero bueno. estamos de regla queremos respeto igual todos os días do mes. Por eso Estaba de dixo eu síndrome que as premenstrual. tías sempre temos que andar dando explicacións Aí sobre si a está. regla non sei que non. Eu ás veces estou de mala hostia e non estou de regla. E levo desde os 12 ou 13 anos que me veo a regla o día do meu santo, que pensé que era Dios que me mandaba unha señal. O día de Santa Lucía. Como non quitaste los ollos nese momento e puxaste unha bandeja de plata? E chegaste xunto a tua nai, mamá, mira, traje má religión. Cando chego así eses puntos de irascibilidade absurda, hai algo aquí, hormonal ou o que sexa, que me está facendo esta xogada. O divino. O divino. Pero bueno, sí ou que un é certo. estigma, estarías estigmatizado. No, isto sumado á dor física, que Claro, tamén ti tes é dor. tamén é un coñazo fino filipino. Pois eu moitas veces estou de bastante, regla sí. e se me olvida que estou de regla. Sí, Pero a partir dos 20 e poucos Converteches empezou a... en Roma Santa. No, flipas, Eu de arriba que son de ciclos cortos, eso dos 28 días, hostias, cada 23 días me retuerzo, no. Había mola. que facer como nestas civilizacións de antes, que antes a menstruación pues era algo sagrado e podíanse retirar as mulleres e estar tranquilamente, era algo respetado. E... Si fago as contas ben, hai 4 Pero días eu ao mes non que estou normal. Non quero facer pero digo por vida ben. normal, joder. Joder, eu tamén. Pero Sí. ela podería tomarse un descanso si quere, non estar retorcida nunha reunión, digo Tamén. eu. Eu non quero que me quiten a regla, Sagrado. pero bueno, sí que recoñezo que me molaba tela así un pouco máis tranquiliña do que a teño. Eu estou xa coa menopausia, por eso non me preocupo. Piscis de Labañou. Un Piscis saúdo de para Labañou. Labañou. Queridas amigas, achégome os 30 e preocúpame a miña forma física. Xa sei que nunca poderei ser tan morena, pero pensades que poderei estar tan on fit como Bea Mato e non caer na vigorexia? Tedes algún consello para min? Por favor, que non sexa Vicaro Chan. Achego foto. Achega foto, que guai. Nunca nos achegara unha foto. Como a nós, queres decir, estar ben sin esforzarse. Ah, Vale. a ver. Punto 1. Faite socia da Solana Coruñesa. Punto 2. A maiores contrata un personal trainer. Que máis hai que facer para ser así desa peña? Desfaite de fillos, a familiares Sí, sí, que teñas todo. encamados, compromisos Mascotas, sociais, sí, mascotas, sí, todo, todo. Colle Sí. todos os libros que teñas na casa e queimas nunha gran pira, non vai a ser que nun momento che dé por ler e te apoltrones 2 ou 3 horas no sofá, enjordando. E a televisión, nada. E a televisión tira con ela. O consello recorrente que con que andes media oriña al día. Sí. Con que te quites el pan. E un vaso de ajo en ayunas. Hoja quente con limón. Bajo Para ni empezar tal. el día rabando. Así. Encántame, desde que llegaste solo vivo rabando. Qué bonito, Desde parece, que llegaste parece un sola, eslogan, un eslogan para Barcelona, empezar o día rabando. Ay, qué bonito. Ada vendo yo. Hola, vintes queridas, que bonito. As vintes. Somos las vintes. Teño unha pregunta para o voso consultorio. Señoras sabias da vida e as letras, é posible que a palabra xubilado ou xubilada proveña de xúbilo? Pois é posible, é todo. Seguramente. Da felicidade que provoca imaginar tocarse o papo sen fin día tras día e viaxar a Benidorm, poñamos por caso. É tamén posible que non fose quen de darme conta disto antes da campaña dunha entidade bancaria galega. É posible que non teña vergoña nincunha. Que está sucediendo, amigas? Bravo, bravo. Ai, que pon que está sucediendo, amigas. Que está sucediendo? Eu quería prexubilarme, a verdade. Prexubilarme dos 40 aos 50 e logo seguir traballando. O sea, estar casi Sí, contenta. Aí está. Vos queredes xubilarvos? 10 aniños, así, ahora sí que me molaba. 10 anos agora, despois volver. Hai que facer algo, non? Xubilarme, Sí. de poeta. É que eu queixome
así do tute que levamos. Pero despois, cando máis feliz son, venga bolos, venga bolos, venga bolos. Pero de repente hai 3 días sin bolo e depresión. E eu aí teño náuseas, mareo, Sí, estou pasa de embarazada todo. todos os días. Pero creo que o ser humano funciona moi guai tendo cousas que facer. The Que human bonito. being é o Queres solo... a vender a unha entidade bancaria galega esa frase? O ser humano funciona moi ben É tendo que cousas carne que de facer. documental. Creo que Eso así da é cabeza en porque o noso funcionamento. curro é o que nos mola facer. Ter cousas que facer non digo ter curros de mierda que facer. Agora mesmo, xubilado pa casa, pero desexaríalle que tuvera 1000 ocupacións máis, 1000 intereses máis que o amparasen nesta nova época. Vote for Alao! Steve Jobs, no, Lucía Aldao. Dígame, sí. Pois sí que quero moi xubilar, claro que sí. A despedida volando, a despedida volando. Non sei como damos a despedida. Moitísimas grazas por enviarnos estas preguntas tan divertidas. Sí, porque nos pareceron preguntas divertidas, inteligentes. Perdón se lle faltamos a alguén, non foi o nosa intención. Ou sí, pero xa se nos olvidou. Seguide mandándonos preguntas e questions a Cancelo Consultorio 20, pois por Twitter, o mail de 20, o Instagram ou no muro de Facebook. Exactamente, un amigo que Ou- teñades nunha farmacia, deixades Sí. un recado. Sí. Non vale que nos paredes pola rúa e digades eu quería preguntarvos, no, porque non nos quedan na cabeza. Claro. Temos moito bolo. Non retemos. Sodes guais, molades moito. Sí, este é o curro máis guai que temos. Bueno, Sí. eu non, pero boas noites e ata mañá. Pasalo ben é moi esclavo. Mañá vai chover en Vila García, xa vos lo digo.